A cruz da fachada da igrexa de Santa Baia de Vilagarcía parece que xa ten os días contados. Despois de máis de 20 anos intentando retirala, a Deputación de Pontevedra subvencionará, con preto de 6.000 euros, os traballos que permitirán reformar a fachada e cumprir coa Lei de Memoria Histórica. Son moitos anos nos que se solicita a retirada desta cruz e destas laudas cos nomes que ali figuran. Agora hai unha lei que o respalda, a Igrexa está de acordo tamén en facelos, están os permisos municipais e de patrimonio, entón o que vamos a proceder é a poder realizar esta obra. Os traballos da retirada estarán encabezados pola restauradora Iria López. En primeiro lugar, farase unha prospección da fachada para logo retirar a cruz e restaurar a igrexa. A continuación, eliminaránse tamén as escrituras. Vai a ser feito o proxecto por Iria López Baltar, unha restauradora recoñecida que xa ven de facer agora mesmo tamén na nosa impronta pola recuperación do patrimonio a fonte de Vilaxoán que se acaba de restaurar, así como os leóns de diante do Concello, pois será de novo Iria López Baltar a que se encargue dunha obra destas características. A colaboración coa Diputación vai máis alá da retirada da cruz. O Goberno local tamén solicitou outra axuda para reformar o Salón Nobre do Concello. Estamos falando dun salón de máis de 100 anos, que todas as partes de madeira, cortinóns e todos os tapices e todo tamén entran nesta propia línea de subvencións, tanto para recuperar elementos en prol da memoria histórica como tamén para restaurar edificios históricos. A reforma do Salón Nobre do Concello está pendente da aprobación dos últimos trámites. Pola súa parte, as tarefas da retirada da cruz faránse no primeiro semestre do vindeiro ano.